A Mancomunidade do Salnés lanzou hai 3 semanas unha campaña en redes sociais para promocionar as súas rutas xacobeas de cara a Semana Santa. Baixo o paraguas da orixe de todos os camiños, a publicidade xirou en torno a 3 anuncios, destinados a públicos diferentes para mostrar toda a oferta da comarca. Con estas actuacións buscamos a rendibilidade, a sustentabilidade e a competitividade do noso destino turístico. Non? Son unhas campañas que están centradas principalmente no cliente, mediante un marketing moi segmentado, coa disponibilidade de diferentes recursos de promoción turística que temos na nosa comarca. O obxectivo da Mancomunidade é aumentar a visita de turistas durante a Semana Santa. En primer lugar, incrementar o número de peregrinos e de turistas que visitan o noso destino salnés, que sexa un crecemento sostible, sustentable, con ingresos económicos que xeren un maior emprego, que tamén é fundamental. Trátase de fortalecer a identidade, a reputación e o coñecemento da orixe de todos os camiños, o noso destino, e incrementar o uso de servizos turísticos vencellados a estes produtos. Non? Cada unha das promocións da orixe de todos os camiños está enfocada a públicos diferentes. Camiño a orixe, o seu público obxectivo é peregrinos que estean a realizar algún camiño de Santiago. Variante espiritual, diríxese a peregrinos que estean a realizar o camiño portugués pola costa e futuros peregrinos que queiran realizar o camiño. E o roteiro do Pai Sarmiento, o seu público obxectivo é familias, colexios, senderistas, amigos, turismo de proximidade e tamén, por suposto, peregrinos. Os anuncios estiveron destinados á veciñanza de Galicia e ao norte de Portugal, pero tamén na contorna das vilas onde ten parada o AVE Madrid-Galicia e dos principais albergues do camiño portugués. Nós o que facemos é unha segmentación polas estacións onde hai parada de AVE e nun radio de 50 km facemos campañas de marketing de pago en redes sociais para acadar a todas esas poblacións. Eso nos permite, por unha parte, que a población local sexan clientes potenciais e tamén a población de paso. O investimento da Mancomunidade do Salnés nestas campañas de redes sociais foi de tan só 400 euros e as súas publicacións conseguiron alcanzar a máis de 90.000 persoas, especialmente o spot de Floreano e Monchiña. Isto, unido á gran afluencia de peregrinos cos que comezou a Semana Santa no Salnés, o balance da Mancomunidade é moi positivo.